Saudos de novo, estamos de volta en tempo de entrevista para seguir analizando a actualidade de Compostela. Facémolo agora no Preguntoiro na compaña do voceiro municipal do BNG, Rubén Cela. Boa noite, benvido. Moi boa noite. Falar da actualidade de Santiago nos últimos tempos é falar de números porque agora sí habemos orzamentos, non? Pois sí, non era sin tempo, non? Porque desde logo estes son uns orzamentos que chegan tarde mal e de arrastras, non? Tarde porque, fíxese, estaban prometidos polo señor alcalde o seu inicio en outubro do ano pasado, non? E que iban a estar aprobados de xeito definitivo antes de rematar o ano. Volvéronos a prometer en xaneiro e finalmente, pois mire, aprobámolos inicialmente ás portas do mes de maio, que quere dicir que non van a entrar en vigor pois prácticamente até o mes de xuño, xa ha transcurrido pois a mitad deste exercicio económico, non? Entón, por lo tanto, pois hai orzamentos inicialmente, pero non era sin tempo, non? Bueno, falando dos atrasos xa levamos falando moitos días tamén nesta conversa, cada quen dalle a súa explicación. A concelleira de Facenda volvía a aludir á erranza de recibida, non? No pleno de aprobación dos orzamentos dicía que non é fácil xestionar co que vostedes, refiro ao BNG e ao PSOE na pasada legislatura, lle deixaron este actual goberno do Partido Popular. Bueno, eu creo que son excusas de mal pagador, non? E nunca mellor dito, non? Intentar vincular uns señores e unhas señoras que levan gobernando ahora mismo prácticamente 2 anos en Santiago a que son incapaces de tramitar en tempo e forma uns orzamentos por culpa do goberno anterior, pois é unha acusación un pouco rocambolesca e que cae por sí sola, non? Os orzamentos non estiveron en tempo e forma pola incapacidade do Partido Popular, que a pesar de ter unha maioría absoluta é incapaz de xestionar o día a día con normalidade do Concello de Santiago, e a aprobación dos orzamentos forma parte fundamental desa xestión do día a día, e en segundo lugar, porque como evidenciamos, pois existiu un problema de fondo entre os criterios de intervención e os criterios da concelleira. Fíxese que é a primeira vez, isto sí que inaudito, é a primeira vez que o Concello de Santiago solicita un informe á Diputación da Coruña, o sea, a un organismo de fora do propio Concello, para que nos diga se o orzamento do Concello de Santiago é legal ou non é legal, se está ben seguir tramitando ou non estaba ben. O sea, que quere dicir que non se fían ni sequera do seu propio interventor que trouxeron eles ou dos seus propios servicios xurídicos, non? E hai que recordar que Santiago é a capital de Galiza, non un concello de menos de 5.000 habitantes, pois que teña que recurrir aos servicios xurídicos da Diputación pois porque non teñen capacidade, non? Isto é inaudito, nunca pasou na historia de Santiago de Compostela. E eu creo que é moi sintomático de como están as cousas no Concello, non? Falan eles dese informe da Deputación, din que por motivos de seguridade xurídica, non o ven vostedes así? Bueno, é evidente que non é así, non? O que pediron é un contrainforme a medida para contradicir as interpretacións pois que facía a intervención do propio Concello, non? O sea, se están emendando eles a eles mesmos, non? Unha cousa pois absolutamente psicodélica e que nunca pasou na historia do Concello de Santiago de Compostela, nunca. Unha cousa totalmente anormal, non? E para a nosa sorpresa, non? Eu cando empecé a estudiar a documentación do orzamento, a toparme pois con un informe da Diputación da Coruña, o primeiro que dixen é, bueno, e isto que pinta aquí, non? Que é a Diputación da Coruña para opinar nada sobre un informe do interventor do Concello de Santiago, non? Eu creo que o que amosa é o mal clima de traballo que xenera o Partido Popular dentro do Concello de Santiago. E, en segundo lugar, pois que hai un caos absoluto organizativo no Concello. Eu creo que é evidente para todo o mundo e eu creo que hoxe é moi evidente na área económico-financiera do Concello. Dicía vostede un contrainforme a medida. Cree que se lle deron indicacións, algún tipo de indicación aos servizos xurídicos da Deputación por onde tiñan que ir os tiros neste informe? Bueno, eu xa non vou facer interpretacións dese tipo. O que é evidente é que contradí na base fundamental o informe da propia intervención do Concello de Santiago e iso non é moi normal, non? En calquera caso, mire, máis alá das formas, que son importantes, e os tempos, a mí o que máis me preocupa é o contido, non? E o contido é malo. Ese é o problema, non? O contido son uns orzamentos pois que non son o que precisa Santiago neste momento, non? A señora Sierra, concelleira, fala moitas veces de que o obxectivo pois é blindar os servicios sociais e o gasto público, as políticas activas de emprego e investimento, a inspección fiscal, o apoio aos sectores productivos. Se iso fose verdad, pois o Bloque Nacionalista Galego seguramente non tería ningún problema en apoiar eses orzamentos, porque nós, desde logo, poderíamos suscribir un por un eses principios. O problema é que das palabras os números,
pois hai un treito moi longo, non? E os números deste orzamento pois non se corresponden con eses principios. Pasa que os números tamén cada un contos, non, da súa maneira, digo, porque o BNG os mesmos números interpretos dun xeito, o Partido Popular doutro. Sin lugar a dúbidas, se algo, por algo se poden caracterizar estes orzamentos é porque teñen unha capa de maquillaxe contable moi grande, non? Pero claro, por moito que maquilles, debaixo do maquillaxe sempre hai o que hai, a base real, non? Entón, os números son manipulables, e eu creo que houve un intento de manipulación cara a opinión pública moi grande de todos estes números, pero despois hai unha base real, non? Entón, poñolle dous exemplos. Fala o Partido Popular de que fan un grandísimo esforzo nas políticas de emprego porque suben un 100% o orzamento destinado ao emprego. Bueno, dito así, pois todos poderíamos pensar, pois sí, hai un esforzo enorme. Claro, que non din é cal é o punto de partida. Entón, cando tes pouco e o multiplicas por 2, non quere dicir que se converta en moito, non? Bueno, pois o que tiñamos era unha partida ridícula no pasado de 400.000 euros que a multiplican por 2 este ano. Claro, que non din é que de todo o orzamento do Concello se vai a dedicar a políticas activas de emprego o 0,97% do orzamento de gasto. É dicir, o principal problema que ten a cidade, que é o paro, hai 13.400 personas, segundo os últimos datos da EPA. Temos un 25% de paro, 3 puntos por riba da media galega e a nivel das cidades só está peor que Santiago Ferrol. Só está peor que Santiago Ferrol. E ante o principal problema da cidade, a resposta, supostamente importantísima, é un 0,97% do orzamento. Falan da blindaxe do gasto social, pero entramos a mirar os números, inmigración descende o do Concello, pero descende tamén a aportación da Xunta. Servicios sociais descende un 1% do Concello, pero un 16% o da Xunta. Educación, dinos que sube un 26%, pero que non nos din, e que aí van as facturas famosas de Sermasa, entre outras, que non pagaron o ano pasado, por tanto, non existe esa subida real. Investimentos, que é peor todavía, din que se duplican, o que non nos din é que están facendo unha trampa contable, incluindo aí os investimentos de Movisa que antes se contabilizaban aparte. E aínda así, é un orzamento de investimentos absolutamente de miseria. Mire, o ano pasado a gran novedade era o Parque de Ramírez. Bueno, pois este ano a gran novedade pois é un campo da festa en Nemenzo. Bueno, pois eu creo que é moi significativo, non? De si eses son os orzamentos da capital da Galiza. E eu digolle isto sin nada en contra de que se faga ese campo da festa. Ao revés, eu creo que debería haber moitísimos máis investimentos no rural e é un dos grandes incumprimentos electorais do Partido Popular. Querelle responder vostede o que lle dixo o alcalde no pleno, sí, non? porque o señor alcalde dicíame, mire, señor Cela, non menosprecie os investimentos no rural. Non, ao revés, eu creo que tiña que haber moitos máis. Que menosprecia Santiago con estes orzamentos é o señor alcalde, non? Porque o que non é normal en unha cidade como Santiago de Compostela, pois que a gran novedade, un ano sexa o Parque de Ramírez e o outro ano pois sexa un campo de festa nunha das parroquias da cidade, non? Por lo tanto, isto eu creo que é indicativo de que son uns orzamentos pois que non se axustan ao que precisamos e, desde logo, non vale con decir, son uns orzamentos sociais, cando a túa práctica é outra, non? Nos fixemos, mire, só por un exemplo, propostas moi concretas a respecto do imposto de bens inmobles, non? Que, por certo, é realmente por onde suben os orzamentos. É subida que achaca o goberno actual o anterior alcalde, non? A Xosé Sánchez Bugallo. Cousa que, evidentemente, non é así. Eles falan da ponencia catastral, pero en calquera caso fíxese nunha cousa. Nos fixemos nos últimos plenos unha proposta moi concreta, e era no tramo que depende do Concello, porque o IBI hai unha parte que é estatal e outra parte que é do Concello. Entón, no que pode actuar o señor alcalde, na do Concello. Non dixémoslle, mire, baixe proporcionalmente a parte do Concello o que subiu no do Estado, para que se compense e os veciños de Santiago non o sufran nos recibos do IBI. Evidentemente, oídos sordos. Fixémoslle outra proposta e é, mire bonificacións no imposto de bens inmobles para as familias que o están pasando peor, porque hai moita xente con todos os seus membros en paro, hai moita xente con personas con problemas ao seu cargo, hai unidades familiares pois, con limitacións moi importantes. Eu últimamente atopábame dúas persoas maiores pensionistas que dicían que lles viña un recibo do IBI de 1.000 euros, non? E dicían, eu cobro unha pensión non contributiva de 400 e pico, e eu puiden comprar esta casa hai 40 anos noutras situacións, pero ahora me ven un recibo deste tipo e teño que pensar casi entre comer e pagar o IBI. Non? E falábamos desas situacións e que gravasen precisamente as vivendas baleiras. É normal que pague esa persona o mismo que o que paga de IBI unha persona que ten 7, 8, 9, 10 casas en Santiago e baleiras?
Bueno, pois ninguna desas propostas contou co voto favorable do Partido Popular, entón de pouco vale dicir que son uns orzamentos sociais que blindan o gasto social ou que fomentan o emprego cando a práctica e cando os números pois indican outra cousa, non? Abre ese período de alegacións a estes orzamentos aprobados inicialmente, imagino que confían en que algo se poida mellorar, ou non? Nos intentaremoslo, desde logo, e estou convencido que, a máis, por parte de colectivos sociais e veciñais de Santiago, seguro que tamén haberá emendas de cara a mellorar eses orzamentos, non? O problema é que nos normalmente o que nos batemos é con un muro inflexible que é a maioría absoluta do Partido Popular, non? Que nin discerne se as cousas son boas ou malas, o que mira é de onde veñen, e no momento en que veñen do Bloque Nacionalista Galego, o primeiro que teñen é un voto en contra, non? Eu creo que hai que ter maior altura de miras, hai que pensar na cidade, hai que pensar nos veciños, e cando as propostas son boas, veñan de quen veñan, pois eu creo que había que intentar darlle para adiante, non? E eu creo que hai cousas que son de xustiza. E, por exemplo, o caso do IBI do que falábamos, non é normal que a subida de ingresos destes orzamentos basicamente sexa a subida do IBI, o sea, do peto de todos os veciños, e outro tipo de medidas, como, por exemplo, que pensan recaudar un 14% máis que as multas de tráfico, non? Bueno, pois, ao final sale todo do mismo sitio, non? E o problema é, para qué? Porque, fíxese, o tempo que se aprobaba o orzamento de 2013, aprobamos a liquidación o resultado de 2012. E que nos dio o resultado de 2012? Que o Partido Popular tivo en 2012 máis de 30 millóns de euros para gastar en investimentos e deixou sin gastar 25 millóns de euros. É dicir, tivo un grado de execución nos capítulos de investimento que non chegou ao 20%. De cada 100 euros que tiña o Partido Popular para investir en Santiago, só deu investido 20 euros, nin siquiera 20 euros, non? Eso quer dicir que houve 25 millóns de euros menos que circularon en Santiago, obras que se podían facer e das que nos podíamos beneficiar todos, e sobre todo os postos de traballo que se crearían con esas obras, e todo exclusivamente pola incapacidade, non? Porque aí non valen as excusas do goberno anterior. Vostede tivo ese diñeiro na man o exercicio pasado e non o gastou porque foi incapaz de gastalo. E eu creo que eso é moi sintomático, non? Por lo tanto, estes orzamentos son moi malos no papel, pero que poden ser aínda moito peores na execución, desde logo se siguen a senda de 2012. Non? O goberno di que son os orzamentos que se podían facer, tendo en conta as circunstancias actuais. Bueno, eu sinceramente creo que non, e de feito vou dicir unha cousa. Por onde recortaría o BNG para subir esas partidas que considera que hai que subir? Eu creo que hai moitos aspectos que serían recortables, desde logo, antes de algúns dos que o fai o Partido Popular, non? E sobre todo pola vía dos ingresos, e acabo de dar varias medidas. Mire, o Grupo El Correo, no xornal, el Correo Galego, un magnífico artigo, por certo, que facía referencia a como podería afectar en termos económicos, se o Concello de Santiago gravase a vivenda baleira, cuantificaba en 1 millón de euros, o que podía, seguindo patróns de outras cidades que xa están gravando. Bueno, pois unha posibilidad de sacar 1 millón de euros non das rentas máis baixas de Santiago, sino precisamente das rentas máis altas e de intentar mobilizar unha bolsa de vivendas pois que se cuantifican entre 8.000 e 9.000 vivendas que están baleiras hoxe en Santiago de Compostela, non? Por lo tanto, medidas hai, o que non hai vontade política por parte do grupo de goberno de aplicalas, non? Quedándonos no pleno de aprobación dos orzamentos, houve un protagonista da sesión que foi o voceiro do Partido Socialista, Paco Reyes, por un doble enfrontamento, non? Co alcalde, por un dobre motivo. O primeiro, denunciaba o concelleiro a existencia dunha factura impagada de 6.000 euros, dicía no pleno que era por unha noite de hotel, logo aclarouse que era por 5 noites para 23 persoas do equipo de Tom Jones, e, bueno, pois aí seguen PSOE e Goberno, pois un pedindo desculpas, o PSOE dicindo que non hai que pedir desculpas, que nas ten que pedir o goberno dicindo que Paco Reyes quen ten que pedilas, e vostede onde se sitúa en toda esta polémica? Pois ben, eu no que me sitúo é que eu creo que pouco lle importa, se lle digo a verdad, os vecinos e as veciñas de Santiago, se o concerto de Tom Jones foron 4 noites, se foron 5, se foi un pouco arriba ou foi un pouco abaixo. Eu creo que cos problemas que hai, desde logo, eu creo que mal fai o partido do goberno e mal fai un dos partidos de oposición en enredarse nese tipo de cosas. Eu creo que, desde logo, o que vimos foi algo que a mí me preocupa moito, non? E é levar a política ao terreo xa absolutamente enlamado, non? O alcalde atacaba o Partido Socialista pois, por unha cuestión personal e laboral do portavoz do Grupo Socialista. O Grupo Socialista atacaba pois, con ese tema desas facturas que non era
polo menos tal cual se dixo no pleno, eu creo que a política é outra cousa. Eu, desde logo, e o Bloque Nacionalista Galego nunca verá pois que se metan neste tipo de historias, porque eu creo que, desde logo, son moi pouco productivas para a cidade, nada positivas para a imaxe da política, dos grupos políticos, e, en calquera caso, eu creo que nese mesmo día que se producía todo eso, non é por nada, pero é cando se coñecían os datos da EPA, e eu creo que con 13.400 parados en Santiago, desde logo, perder un só minuto neste tipo de cousas, pois non é bo nin para o goberno nin para a oposición. Respondemos mesmo, supoño, con relación a outro tema, non? Precisamente falando da cifra de parados, dicía o alcalde que hai quen non ten traballo e hai quen ten dous, en alusión a Paco Reyes. Sí, hai algúns que teñen tres e algúns que cobran sobresueldos e sobres, non? Hai de todo nesta vida, eso é certo. Non, eu creo, volvo ao mismo, non vou entrar nese tipo de polémicas, porque aparte creo que tampouco deu todos os datos correctos precisamente o alcalde, desde logo escoitei as explicacións tamén do portavoz do grupo socialista, pero en calquera caso eu creo que son debates absolutamente estériles e que hai determinadas cousas que non deberían entrar na confrontación política. Eu estou disposto a confrontar pois o que estamos falando agora, pois medidas para combatir o paro, medidas de tipo social, e a partirme a cara co Partido Popular nese tipo de cousas. Outro tipo de cousas, eu desde logo comigo que non conte, non? Porque eu creo que desde logo non é para o que nos elixiu a cidadanía de Santiago, e eu creo que ademais pois que é unha falta de rigor, non? Nos momentos que estamos vivindo, que perdas un só minuto nese tipo de cousas, non? Como che digo, eu creo que nese pleno había cousas moi importantes en riba da mesa e, por desgracia, moitas veces pois quedan un pouco solapadas por este tipo de cousas, non? Pero, desde logo, había cousas moi importantes en riba da mesa nese pleno. Bueno, outro asunto que non estivo nese pleno sobre a mesa, pero que está tamén dando que falar nos últimos días, é a modificación do plan especial do casco histórico. O Goberno aprobou esa modificación para permitir a actividade comercial en edificios enteiros, non só nos baixos, como ata agora, en edificios maiores de 500 metros cadrados. O PSOE xa alertou das consecuencias que pode ter iso, incluso na declaración de Santiago como Patrimonio da Humanidade. Non sei se o BNG é tan alarmista como socialistas neste sentido. Non, vamos a ver, eu que creo que, para empezar, é errado o razonamento que formalmente utiliza o Partido Popular para justificar esta medida, non? Eu escoitei a señora Pardo dicindo que iban a liberalizar, non, parte desas medidas que contempla o plan especial para frear a sangría de peches comerciais na zona histórica, non? E a mí o problema da sangría dos peches comerciais non é porque non se poida utilizar pois as tres plantas dun edificio, é polas políticas económicas que se leveron facendo ata agora, non? E a mellor mostra é que non sei se pasea moito a señora Pardo polo ensanche, pero no ensanche non hai esa prohibición e a sangría de peches comerciais pois é exactamente a mesma ou máis, non? A propia Federación de Comerciantes fíxese nun dato que eu creo que isto sí que é preocupante. O ano pasado, o saldo neto de peches comerciais foi de 200 comercios pechados, é dicir, os que se abriron menos os que se pecharon, é dicir, que foron bastante máis de 200, o sea, ao final estamos falando de que prácticamente en Santiago cada día se pecha un pequeno comercio, eso sí que é un dramón. Pero o problema non é porque non se pode utilizar toda a planta en un edificio do casco histórico. O problema son as medidas económicas que se están tomando ou as dificultades de acceso a crédito das pequenas e medianas empresas por culpa das medidas que se están a tomar e demais, non? Bueno, dito iso, a proposta en concreto, eu creo que é un erro. É un erro plantexado en termos xerais. Porque, mire, eu creo que a prioridade debería ser camiñar cara un casco histórico vivo e dinámico. E para min, vivo e dinámico implica que teña poboación. E é certo que a zona histórica de Santiago nas últimas décadas foi perdendo paulatinamente poboación, pero tamén é certo que o tipo de políticas que se tomaron pois impediron un despoboamento total, como sí que sufriron outras zonas históricas de outras cidades no Estado español e en Europa, non? E este tipo de medidas pois pode ter, desde o meu punto de vista, cando se fan de sitio indiscriminado, dous problemas. Problema número un, o encarecemento en xeral da vivenda na zona histórica. É unha cousa moi fácil de entender. Si mañá Inditex, que era o exemplo que puña, non é por facer propaganda a ninguén, pero era o exemplo que puña a señora Pardo, pois se interesa en comprar todo un edificio da Rúa do Vilar, imagínese por caso, pois o que está disposto a pagar Inditex pola terceira planta dese edificio, pois sempre vai ser máis do que poida estar disposto a pagar eu como inquilino, e, por lo tanto, o que fai é
encarecer os precios globais desa zona. E, en segundo lugar, pode ter un efecto moi pernicioso que pasou en moitas capitais europeas, non? Pois se temos toda unha rúa, usted imagínese pois, a rúa do Vilar ou a Rúa Nova, pois, que maioritariamente foran establecementos comerciais todos os pisos, non? Pois, chegado a unha determinada hora, pois que eso sexa un deserto, non? Pois porque só hai comercios, porque non vive ninguén, mas eu creo que ese non é o modelo, desde logo, que defende o BNG e non é o modelo polo que esta cidade é patrimonio da humanidade e pola que nos visita moita xente. Dito iso, é certo que para que se fixe poboación ten que haber servicios. E un dos problemas que se atopa a zona histórica é que polo tipo de plantas dos edificios, pois, por exemplo, para un supermercado, para determinado tipo de actividades comerciais, pois que non se atopen espacios axeitados, non? Bueno, que entendemos nós? Que de tomar algunha medida dese tipo hai que facela de xeito puntual e analizando moi polo miúdo en que edificio, con que características e para que tipo de establecemento comercial, e non pois, de xeito xeral, dicindo, pois, mire, a partir de 500 metros, en baixo máis 2 ou 3 plantas, pois, pode facelo quen queira. Eu creo que iso é unha medida, desde logo, desafortunada. Bueno, temos que ir rematando. Unha pregunta máis, non sei se vostede paseou estes días pola cidade, digo, porque non sei se veu moitas fochancas. O concelleiro Juan de la Fuente di que o 90% foron amañadas xa. Pois, mire, eu creo que o 90% desde logo non, pero isto non é a solución. Isto non é a solución. Mire, falábamos antes dos orzamentos. O orzamento, precisamente para a reparación de vías, de calzadas, que é un 47%, o sea, casi a mitad, co mal que está hoxe Santiago de Compostela, que nunca estivo tan mal, desde logo, nas últimas décadas. Ahora, con un pouco de chapapote cubrindo as fochancas puntuais, pois iso é pan pa hoxe e fame pa mañá. Está ben recuperalas, porque eran un auténtico perigo para a seguridade viaria e para os vehículos e para os peóns, pero desde logo hai moitas rúas de Santiago que necesitan unha actuación integral, non? E desde logo o señor da Fuente, se fala dun 90%, xa explicarei eu onde está logo o outro 10%, porque un 10% moi amplio, non? Se sabe que hai un teléfono, non? A disposición dos cidadáns para que informen, pode vostede... Pero mire, o problema é que un bo goberno non necesitaría que lle informaran onde están as fochancas, porque calquera persona que ande un pouco por Santiago e un bo goberno debería pisar moito a rúa, pois debería sabelo perfectamente, non? E siga habendo moitas rúas que están nun estado absolutamente lamentable, que non se arregla, digo, con 2 brigadas cubrindo as fochancas, que necesitan actuacións integrais no firme, tanto na calzada como nas beiras rúas, non? Bueno, remátase o noso tempo, preguntaremos a Juan de la Fuente, logo, onde están esas fochancas tapadas e as que están sen tapar. Rubén, moitas grazas, como sempre. Moitísimas grazas a vos. Ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Convidos a seguir informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe e do xornal El Correo Gallego. Vémonos mañá a partir das 8:15. Grazas por estaren aí.